hai que aclarar tamén que, a creación dunha circunscripción específica para a emigración exixe reformar a Constitución. Por qué? Porque a Constitución establece que as circunscripcións electorais para as eleccións xerais son as provincias. Por tanto, prever unha circunscripción non provincial exixe, penso que aí, a antinomia non se pode resolver por vía interpretativa, reformar a Constitución. E isto, políticamente, ten tamén para nos, ou lévanos a tirar unha conclusión. Quizáis o PSOE tira por elevación e di, vamos crear unha circunscripción específica para os emigrantes nas eleccións xerais, sabendo que iso require unha reforma da Constitución que vai ser difícil que se acometa e renuncia a outro tipo de reformas que sí se poderían realizar modificando a lei orgánica do réxime electoral xeral. Explícome, que os emigrantes conten na distribución de escanos, que os emigrantes voten en urna, que os emigrantes non voten en determinadas eleccións onde penso que hai un consenso xeral, non? Para que non participen.